buenas tardes. Continuamos na Feira do Ribeiro en Ribadavia. Ahora nos acompaña Dori, gerente de Bodegas Celme. Una bodega familiar que se caracteriza por tener unas peculiaridades que nos va a contar la misma Dori. Muy buenas tardes. Boas tardes. Bueno, pois como ben dices, as nosas peculiaridades non son outras que pois un traballo sostible, estamos certificados en ecolóxico, somos unha pequena adega de colleiteiros e todo o que elaboramos é con uva propia. Traballamos 2 hectáreas en ecolóxico e son todo variedades autóctonas galegas. En blanco temos Treixadura, Godello, Albariño, Loureira e en tinto Sousón, Brancellao e Caíño Longo. E tendes unha peculiaridade que é o voso vermú, non? Sí, con estas 2 hectáreas de viñedo facemos diferentes elaboracións de viños blancos, tinto, este ano sacamos un rosado, pero o que máis nos diferencia son estas 2 elaboracións que temos aquí, que é un vermú artesanal feito con variedades autóctonas que leva Treixadura, Godello, Albariño, Loureira, e leva as variedades tintas, Sousón, Brancellao e Caíño Longo. E despois está, son ervas que maceran en ese viño durante 5 ou 6 meses. Son ervas naturais que lle fan que sea un vermú artesanal pois un pouco diferente ao que estamos máis habituados. O vermú é tinto e branco tamén tendes, non? Sí, temos este vermú encarnado e facemos tamén un vermú blanco. E tamén un viño tostado, verdad? Sí, este viño tostado para nós é a nosa elaboración máis especial, é a xolla da casa, o viño todos os mimamos, pero que, bueno, que máis traballo nos leva, é un viño moi laborioso. Aquí o que facemos é seleccionamos as mellores uvas na época de vendimia, vámolas colgando os acios vámolos colgando un a un e durante un mínimo de 3 meses están baixo cuberta con un secado de un pasificado natural. En este tempo o que fai é a uva vai concentrando todos os aromas, todos os azúcares e queda un viño doce, pero que foi recollido en un momento de vendimia no que hai moi boa compensación de madurez e acidez, polo tanto é un viño doce, pero que non chega a ser empalagoso. Entonces o ideal é para tomar despois de comer, non? Despois de xantar ou pola mañá, así, para comenzar o día con enerxía. Mira, efectivamente este viño sempre de forma xeral está pensado como viño doce para un viño de acompañamento de unha sobremesa, pero eu invito sempre a tomalo tamén como aperitivo, como contraste. E tamén, bueno, comentar que foi sempre o que históricamente foi un viño sempre vinculado a momentos vitais importantes das persoas, no nacemento dun fillo cando dábaselle as muller, o último alento antes de pasar a outra vida dábaselle unha copiña de tostado. Que curioso. E sempre vinculado a eses grandes momentos da vida ou eses momentos trascendentais e o tostado, como ven desde a mañá ata a noite, calquera hora é boa. Moi ben, pois xa sabedes o que temos que comprar. O vermú para comenzar antes de comer e despois, se queremos rematar a xornada, un tostadiño. Rematamos entón con linguaxe de signos unha breve concentración de como defines a vosa bodega. Bueno, pois, antes de nada, as disculpas se non o fago todo ben que quixera, pero quería rematar esta entrevista con un resumo en linguaxe de signos do que é a nosa adega. Entón, facemos viños naturais, ecolóxicos, e unha cousa importante que vos recordamos a todos que podedes vir a visitarnos porque facemos enoturismo. Moitas gracias. Ai, non sei.